Hola, bos días, que tal? Que tal estades? Ben, imos a ver un pouco de historia, de acordo? O, o outro día fixestes un traballo de investigación sobre Otzi, sobre o home do xeo, que foi atopado, pois, no 3200 antes de Cristo, aproximadamente, nos Alpes. Ben, ides a observar outra vez a liña do tempo, de acordo? Ben, paleolítico, neolítico, idades dos metais, idade antiga. Sobre todo, imos a fixarnos nesta parte. Ben, as datas hai que hai que pensar que non son exactas. Depende da zona. En algunha zona comezou antes a, a idade antiga, vale? Que nesta liña do tempo di no 3500 antes de Cristo. Vale, considérase que comeza a idade antiga cando aparecen a escritura. Pero claro, non apareceu a escritura en todos os lugares ao mesmo tempo. Por exemplo, na Península Ibérica, que é onde está España, aínda que naquel momento o que é o país España non existía, lóxicamente, a idade antiga dicen que comezou no 1000 e pico antes de Cristo, de acordo? Entón, as datas son para facernos unha idea, pero non son exactas, vale? E depende da zona. Porque, como dixemos, ao falar de Ozi, Ozi é do 3200 antes de Cristo. Se o situamos nesta liña do tempo, situarémolo pois por aquí. 3500 antes de Cristo, despois. Vale, entonces Ozi sería considerado un home da idade antiga. E, sen embargo, cando buscamos información sobre Ozi, vemos que o consideran un home da prehistoria. Vale? Un home, en todo caso, da idade dos metais. Porque xa ten algunha ferramenta con el, de metal, pero non se considera un home da idade antiga, considérase un home da prehistoria. De acordo? Entón, vale, sí, hai que saber as datas que nos pon no libro, pero tamén tedes que saber que son aproximadas e que ao mellor nunha zona comezou antes a idade antiga e noutra zona comezou pois incluso 2000 anos despois. De acordo? O importante é saber cales son os acontecementos importantes que fan que pasemos ou que se pasara dunha época a outra. Por exemplo, un acontecemento moi importante polo que se pasou do Paleolítico ao Neolítico foi que comezou a agricultura e a gandería. Vale? E iso fixo que comezasen os seres humanos a ser sedentarios, é dicir, a vivir. Se antes eran nómades, no Paleolítico eran nómades, iban vivindo dun sitio a outro, cazando, bueno, cunhas características que ten esa etapa. No Neolítico xa había agricultura, gandería, de acordo? E comezaron a vivir no mesmo sitio. Eso é máis importante, saber eso, que saber se foi no 8000, no 9000 ou no 7000 antes de Cristo, porque eso depende do sitio ao que nos refiramos. Vale? Sí, hai que saber que foi no 8000 para darlle unha data e por se nos fan unha pregunta, pois decir no 8000, pero tamén hai que saber que son datas aproximadas. Ben, cando pasamos do Paleolítico ao Neolítico? Xa o vimos, coa agricultura e a gandería. E do Neolítico a seguinte etapa, a
Idade dos metais? Pois cando o ser humano descubriu a metalurxia. É dicir, cando conseguiu extraer metais da natureza e transformalos en obxetos. Cando empezou a facer estas cousas, considérase que comezou a idade dos metais, vale? Que se divide en cobre, en idade de cobre, en idade de bronce, en idade do ferro, e ten unhas características que tedes que estudiar, e imos a facer estes 4 exercicios, vale? A tarea de hoxe é un pouco ler varias veces, estudar as características da idade dos metais, da idade de cobre, de bronce e de ferro, ver as cousas máis importantes e contestar a estas preguntas. Hai algunha pregunta que tedes que ter un pouco de imaginación. Por que crees que surdiron oficios como o de guerreiro? Bueno, eso non ven directamente aquí. O oficio de guerreiro surdiu por esto, por esto, por esto. Pero, por que credes que surdiu nesa época? Bueno, pois o que se vos ocorra, de acordo? Pensar un pouco porque foi. E contestade como poidades estas 4 preguntas.